Veña, que imos aprender de patacas con Nusca. Como estás? Boa tarde. Moi boa tarde. Estou xa anejada en agua. Quería, o sea, se tenes así algún manejo co ame do tempo, decidille que xa... Que xa chegou, non? Nunca virgen da Que Costa. xa avisado, pero non fai caso, non Non fai fai caso. moito caso, bueno. Pero ven o tempo das patacas igual. Veña. E hai nas que plantar. Eu quería virvos a enseñar como é a morfología dunha pataca de sementar. Porque, mira, as patacas, sexa o tipo que sexa, dame igual, ten como unha parte apical que é a parte de arriba, que é xusto a parte contraria de onde estaba presa a planta. Expliqueime. Sí, sí. A parte que estaba presa a planta é o cu, isto non Vale. ase, e En outro o extremo. sitio contrario chamase o ápice, a parte apical. É que, David, con Nusca aprende estas cousas. Sabes cal é a parte de arriba dunha pataca ou, por exemplo, cal é a parte de atrás dun árbore? Sí, tamén. Ten parte de atrás, ves? Sí. Sí. Isto aquí vos xa Sí. sabíades, isto é pa Sí. xente da Sí. casa. É onde te tapas e tes que... Bueno, da igual. Sí, bueno, sí, va. Pois, bueno, a parte apical ten como a concentración e a dominancia Rasquelo o nariz con cuchillo na man, por favor. Pois eu partiu polo lado. Bueno, en fin, é la riarga. Parte de arriba. Parte de Sí. arriba. Parte dominante porque a parte apical é onde se concentran as auxinas da pataca. As auxinas son como a parte, como unha hormona vegetal que fai que se dupliquen as células, entón enraízan as plantas, botan gomos Bueno, ou ten o crece. gromiño ese aí de feito, non? Este. O sea que esta sería a mellor parte da pataca para sementar, pero non a única. Que pasa? Que como se concentra todo na parte de arriba, Vale. si queremos que os gomos laterales, que non é que non sean fiables, o que pasa que se non lle quitamos o ápice para romper a dominancia, Non teñen a mesma non forza. teñen a mesma forza os Pero a laterales. pataca non se pode botar así enteira. É Sí. que dé lugar a pataca, non? Sí, Isto non pode se fai ser, así. sí, pódese botar enteira, porque hai moitísimas maneiras de plantalas, non? Cal é a mellor? Mira, ahora mismo, tal como está a chuvia, a terra mollada e húmeda, si cortamos a pataca, Sí? con isto húmedo, pode entrar fungos ou podremias incluso, Vale. porque está un corte limpo. Entón, en este caso... Épala, Non pasa nada, te Esa non medra, esa non medra. Toma. Pois cortamos outra, mira. Esa non lle gustou. Esta non lle gustou, polo que sea. Polo que sea, porque... Non ten ben o apical. Moi ben cortado. Hombre. A parte de abaixo, chamase carolo, e pódese comer. O sea, unha parte A comestible. pataca pódese comer. Sí. O que estamos aprendendo, eu non me saca o meu sombro. Pero que... É que ímolo expulsar por Porque hai falar. patacas de semente. Expulsalo por Estas falar. son patacas de semente, pero Vale. é unha pena plantar esta pataca tan grande cando a mitad dela se pode comer. Entonces, Vale. en este caso, cortámola e vámola a deixar cicatrizar. Ti ves esta pataca, a diferencia? Sí. Vale. Pois estaría ben que a deixáramos cicatrizar porque a pataca no inverno pode pudrir ou poden entrar hongos. Cortámola unha semana antes de plantala. Isto Vale. sería o E ideal. cicatriza É así que o lleva aire. toetaríneo. Mira, Claro. no, cicatriza así ao aire. Bueno, tamén hai a costumbre antigua de botarlle borralla de madeira natural. Vale. Porque ten un pH moi alto, é alcalina e axuda a A que combatir os acelerar, hongos. non? Ese... A que cicatrice. A que cicatrice Sí. antes, claro. Mollala así un pouco, non? Como se foras dipear. No, e- porque iso é moito traballo. Ti picas o saco de patacas e depois botaslle por É que arriba. Aquí e estás xa falando está. moi rápido, como souberamos todo. O sea que hai unhas patacas de comer e outras de Sí. sementar. No, todas as patacas que plantas para comer, despois acaban sendo para sementar. Mira, Ah, poden valer. Claro. valen todas. Vale, o Non- sea... Ninguna non vale. O sea, valen para sementar as que non comín, claro, se as comín xa non valen para Si as sementar. comestes despois... Faz abono para sementar, a ver, pero... claro, faz abono a eso iba Vale, tamén, vale, pero ti vale, xa vas que- máis rápido que mí. No, Teo meu sustare que non deixa falar, Mira, esta Que digas pataca... ti eso, non que vergonza. Que sinvergüenza. Dicíame, fala máis pouco a pouco. Era para falar, máis Claro, que mí. por eso. Bueno, Esta pataca non se comprou en principio para sementar. vale. É un tipo de pataca que estaba no supermercado como para vender para consumir, pero ti ves que xa ten gomos. Sí. Pois esta pataca tamén vale para sementar, o sea, isto tamén vale para Aproveitaríamos sementar. esa parte e a outra, O se ápice- queremos E o comela, quitarlle pois o podemos apical, se comela. corta aquí, como lle quitache la forza como dixo tal, tamén valería esta para plantar, non? Ahora, como o ápice xa está aquí, esta vai a seguir collendo forza e vanse a concentrar as auxinas nesta parte. tamén. Entonces, o lateral sigue sendo tan fuerte como o E apical. dunha mesma pataca podemos sacar varios cachiños para Sí, sementalos, sí, digamos, sí. non? É que semento isto así gárdase para ou comer. así.
Coa pical dá para arriba ou igual. coa pical para baixo? Dá exactamente igual, as patacas non se para un tanto a mirar, porque se o plantas así, pode ser que favorezas un pouquiño máis, pero ten a forza suficiente que, aínda que a plantes así, o ollo vai a salir así inmediatamente. E sabe para onde ten que ir? Sabe perfectamente, vai cara a luz e cara a fora sempre, sempre, sempre. Mira, outra cousa que non se debe facer, e sobre todo no inverno, pero en ningún momento, é facer isto. Cando se pica unha pataca para sementar, non se fai isto. Non se escacha, Non digamos, se escacha. que non sei se se escoita unha casa, pero fixo ese... Esgasar. Pero para cocer vai moi ben. Para cocer, claro, por almidón, un non? guiso de patata, Eso. joder, pero vos tendes a lesión aprendida, hostia. No, de cociñar, saber vamos. patacas cando queiran. Outra cosa non preguntes, pero de cociñar tampouco. Eso, esgasadas non, porque isto non é un daño que costalle máis cicatrizar, porque está esgasado. Entonces, os cortes sempre Limpiños. co cuchillo tal Vale. e limpiños, vale? E despois podemos plantar as patacas enteiras. Claro, era o que me parecía a mí, Sí. porque como xa teñen os gromos, digo, botaránse Sí. así, O pero que pasa realmente que- amortizámolas máis se as cortamos en cachos, como ti dis. Unha que lle pode sacar máis Claro. partes e outra que comes o miolo. A parte claro. que non ten ollos, esta sirve para comer, e se a plantas é unha pena. Ao non ter ollo non o veu ver que ibas comer, claro. Sí. Imos Venga. expulsar hoxe, David, Venga. vai As patacas copiar enteiras, tendeces. ou non teren cortes, pois Cando xa non fala, tenemos nunca está ese calado. problema de hongos, de... Todos os xeitos, Nusca, párate un segundiño aí. Diga. Estásme dicindo que esta pataca, se eu quero facer hoxe unha pataca fritida, non Ajá. me vale. Sí que- Esta sí, parte vale. de aquí non me vale para fritir. A dos ollos? Sí. Home, está colluda, está un pouco Eso dura. non yo quitas. Eu cando as vou fritir, Ti dis iso de sí que yo facer así. quito. Era para que fixera colluda, pero... Pero De frites facer igual. esto. Sí, sí. Sí, sí, claro. Pódese facer. Sí, sí, Vale, podemos vale. facer. Muy ben. Sí, Ti- sí, ti as cal estás patatas para plantando semente nesta valen para época comer. todo esto? Mira, Que eso é importante. Eso tamén é importante. Nesta época vas a encontrar xa un montón de clases diferentes de patacas. É unha cuestión de gustos ou de cal se dé a mellor na túa horta, pero tes que ter en conta, por exemplo, que hai algúns tipos de patacas que teñen o ciclo moi cortiño, 2 meses e medio, 3, e xa están para coller. Pois esas interesan máis, non? Porque témolas de cedo ou non. Depende. Por exemplo, estas interesan, por exemplo, esta é gerla. Sí. Este tipo... Esta gusta xa ti, que sempre o Sí, dis, non? sí, e a Mona Lisa Esta é a túa tamén. favorita. Pois esta, se a plantas ahora, aínda che dá tempo despois a levantalas e plantar tomates, pimentos, Aproveitar, as lechuguiñas, claro, porque van aí abril, vale. maio, e podemos aproveitar a mesma terra para seguir diferentes o cultivos, cultivo. claro. Que pasa? Que, por exemplo, a baraca ou a agria é un tipo de pataca que ten un ciclo bastante largo, pode botar 5 meses na terra. Tan Casi riquísimas, doble. Sí, pero sabes que pasa? Que tarda máis en jomar. É como unha pataca que se presta máis para jardala cunha larga duración. Aguanta Ah, e millón. logo dura máis na casa, Sí, podela conservar durante máis tempo, non? Sí, sí. As outras nacen rápido e hai que comela rápido. Sí, ¿no? sí, é Podes como decir. si as plantas como máis a menudo, non? Como fajo eu que non teño donde jardar e non planto para despois conservalas todo o ano. O que fajo é plantar varias veces ao ano e poucas. Vale. Entonces, pois, consumo patacas máis ou menos, pois, novas de cada vez, non? É así. Que pataca Bueno. é esta? Esa eu non estou moi segura, porque estaba no... É vermella, Moradiña, así por Pataca era- morada, chamas. Moralius patacus, que lle chaman. Bueno, Vamos a facer unha cosa, sí. que temos que seguir aprendendo máis cousas con Nusca e queremos saber o nome desta pataca, así que facemos un descanso dun anuncio, pero de seguir vámola estamos con a mirar. Nusca. Mirámola, sí, Veña, sí, va. veña. Hoxe convidamos ao noso experto comité de sabios en patacas. De Está no contador a público ver mirando. que raza de pataca é esta. Hai dúbidas, non? Están Sí. dicindo entre... Desiré? Desiré e Condo. Sí, que Condo. eu dixo Condo. Desiré ou María Luisa, porque Desiré pensei que era... Herba Luisa. O Red Pontiac, pode ser. Bueno, Bueno. vamos a ir de dúbidas.